a todos y a todas. Primero que tengo que reconocer es que algo que vos te presento de ley para mí permitíme conocer cómo están las cosas en el Parlamento de Galicia, apreciar realmente cómo funciona la democracia. Y la conclusión no puede ser más desalentadora. O Parlamento galego, na súa dinámica e capacidade legislativa, vive secuestrado polo poder plenipotenciario inclusivo do poder executivo. A discusión dos proxectos de lei, que lle podemos chamar, darlle o nome de discusión, queda reducida a unha priorística toma de posición do grupo dominante que, facendo de voceiro do executivo, traslada unha proposta onde se indica que só se van a aceptar algunhas emendas de saída. De feito, das 64 emendas que presentou AGE, só se aceptaron dúas. Os da oposición quedamos reducidos a aceptar ou rexeitar a proposta trasladada e a valorar as escasas emendas que se aceptan transaccionar. Así, das 64 que quedaban aceptáronse, das 62 que quedaban en ponencia foron aceptadas por transacción 7 emendas, que se poden considerar de simple lógica redaccional e de carácter eminentemente técnico. Para nada máis serviu a suposta discusión en comisión parlamentaria. O grupo que apoia o poder dominante do goberno por a súa banda queda limitado a dicir ante calquera circunstancia que modifique o pensamento inicial que teñen que consultar o coráculo do poder executivo. Reflítese así que non teñen capacidade ninguna para decidir, para legislar. Estamos, para nós, para mí, ante un auténtico paripé. Así é como se sinte este diputado. Teño a impresión de ter asistido a unha farsa cuso prezo elevadísimo a propia democracia devaluada, xa que unha democracia que non separe de forma correcta os tres poderes é unha democracia enferma. Que mudou para AGE con respecto ao inicio? A cando presentamos ante este pleno a emenda de devolución da totalidade da lei de galeguidade. Nada en esencia. Mantemos a nosa valoración negativa e reiteramos aquí que este proxecto de lei é un despropósito e que non corrixe as deficiencias e lagoas que se manifestaron coa aplicación da lei 4/1983. Seguimos insistindo en que esta lei é unha ocasión perdida para camiñarmos ben por esta década do século XXI, para facermos ben as cousas e, por exemplo, estou lembrando un acontecemento recente, pois non permitir que suceda o que pode suceder en Basilea, que se anuncie que vai pechar a oficina consular onde fan curso de las milleiros de galegos e galegas. Esta lei segue dando as costas ao 95% dos galegos e galegas residentes no estranxeiro, xa que só se dirixe aos que están asociados a alguna comunidade galega ou centro colaborador. De feito, a lei que hoxe se aprobará é un auténtico cacao, unha amalgama mal cohesionado de dereitos colectivos que son os propios que amparo o artigo 7.1 do Estatuto de Galicia e de algún dereito individual como de retorno, ben envoltos nesa palabrería que tanto vos gusta o da mercantilización na xerga do discurso dominante do economicismo. En 32 ocasións aparece o campo semántico da economía, mentres que na de 1983, recordémoslo, non figuraba en ninguna ocasión. Compre que lembremos aquí, xa o fixo o compañero do Bloque Nacionalista Galego, que o artigo 7.1 do Estatuto de Galicia define o recoñecemento da galeguidade como o dereito a colaborar e compartir a vida social e cultural do povo galego. Repetimos, social e cultural. Con esta lei vaise modificar pola porta de atrás o artigo do Estatuto de Galicia. A economía como elemento caracterizador da galeguidade fará que as relacións económico-empresariais se ergan por riba das relacións lingüísticas, culturais e históricas. Por iso defendimos e seguimos defendendo que o necesario é asegurar toda a plenitude de dereitos de cidadanía dos galegos e galegas residentes no exterior, unha lei de cidadanía galega no exterior. Por iso dicimos que o argumento limitativo esgrimido polo PP en comisión non é defendible. Se teñen vostedes a capacidade de introducir os dereitos de retorno, que son dereitos individuais, e así modificar o artigo 7.1 do Estatuto de Galicia, poden ter a mesma capacidade para introducir os restantes dereitos de cidadanía que non aparecen, tal como os de participación política na vida pública galega. Nos non imos negar aquí que estamos de acordo con que se defina o dereito de retorno dos galegos e galegas. O que non compartimos é limitar os dereitos de cidadanía só o dereito ao retorno.
O PP falta ya vontade política, e despois temos que denunciar tamén que manteñen vostedes un discurso e unha práctica centralizadora. O argumentar en comisión que non era preciso unha lei de cidadanía galega no exterior, porque os dereitos xa están recollidos na lei 40/2006 do 14 de decembro do Estatuto de Cidadanía Española no exterior. Esta visión é pobre, tremendamente pobre, situarnos en rango de sumisión. Alguén reivindica que precisamos dunha lei de cidadanía galega no exterior propia, que teña en conta a nosa realidade como povo migrante. Esa deberá ser a verdadeira aspiración dun goberno que di facer en nome do povo galego. Por tanto, a lei do PP é unha lei mercantilizadora que limita dereitos de cidadanía e introduce serias crevas no propio concepto de galeguidade. Vexamos, en bloque, o cariz das emendas rexeitadas polo PP. As emendas que presentamos para a exposición de motivos foron rexeitadas todas elas. O que era unha demanda dos colectivos migrantes galegos de que se recoñeza de forma máis clara o esencial labor realizado históricamente a hora de afortalar o lazo comunitario de pertenza a unha cultura, a unha tradición, a unhas raíces, foron totalmente rexeitadas. A exposición de motivos que mantén a lei é pobre e non recolle de forma aceitada a importancia das comunidades galegas do exterior a hora de preservar non só a memoria democrática de Galicia, mutilada de forma salvaxe polo golpe de Estado franquista e a posterior dictadura, senón que foron quen de manter con intensidade, a pesar de todas as dificultades, a identidade lingüística, cultural, social e histórica de Galicia. Por iso lamentamos que rexeitase as nosas emendas a exposición de motivos, porque ten máis importancia do que parece, xa que entendemos que así se facía, se honraba moito mellor a ese duro labor realizado por os nosos galegos e galegas migrados. Alguén entende que a emigración forma parte do propio desenvolvemento da identidade do povo galego, de tal maneira que podemos afirmar que a diáspora foi un factor esencial para a preservación dos seres constitutivos do povo galego nun momento que a dictadura procuraba destruílos. Por suposto, rexeitaron tamén todas as emendas que eran de supresión, que trasladaban a necesidade de arranxar coa mercantilización que traslada esta lei a noción de galeguidade. Son hasta 12 ou 13 emendas que foron rexeitadas. Rexeitaron vostedes igualmente a emenda 4, onde definíamos o concepto de cidadanía desde Galicia. E coincidimos coa valoración e coa visión que emitía o Ciro BNG, porque pode suceder que co articulado tal como se mantén, que unha persoa que nacer en Galicia perda esa condición de galega, se antes de emigrar fora de España estivo empadroada nunha comunidade autónoma distinta a Galicia. Non aceptaron tampouco ninguna das emendas 5, 6 e 7 que pretendían reducir a inseguridade no tocante a tipoloxía de entidades, que é a que ven definida no artigo 4. Por exemplo, aí figura que os centros de estudo e difusión de cultura galega accederán ao concepto, poden acceder ao concepto de recoñecemento de galeguidade, pero estes centros poden non estar inscritos nos procesos migratorios e nos lazos de solidaridade da diáspora galega. A lei deixa aberta a porta a accións equívocas. Entendemos que o marco de cooperación e colaboración dun centro de estudo non precisa do recoñecemento dunha noción que ten que ver co proceso migratorio, co mantemento dos trazos consustanciais do povo galego e cos dereitos colectivos de galegos e galegas. Entendemos que a cooperación debe establecerse a través de convenios propios da Consellería de Educación, implicando as universidades e os centros de estudo existentes en Galicia. É un grave erro introducir máis inseguridade ou permitir que un posterior regulamento permita determinar a posibilidade de que outras entidades podan solicitar o recoñecemento de galeguidade. Xa existe unha tipoloxía de masa de ampla errónea para nós. Por iso presentáramos varias emendas para que se modificase o feito de que unha rede social que é un medio pois acceda ao que é un fin, que comeza co concepto de galeguidade. A dereita tampouco aceptou a referencia expresa a que un dos requisitos dos centros colaboradores de galeguidade sexa o de ser unha organización independente, sen vencellos orgánicos con partidos políticos, confesións religiosas ou organizacións empresariais. Está claro que a dereita teima a reproducir os esquemas de tutelaxe, mercadeo electoralista e outros feitos que escurecen a claridade que debe construir a democracia. Unha democracia que se ve mutilada de forma clara
cuando PP recita las enmiendas 48 a 52 destinadas a mejorar la pluralidad de representados en el Consejo de Comunidades Galegas, que ven definida en el artículo 37, donde pedíamos que se incorporara una persona por cada una de las universidades públicas galegas, ahora solo hay que contemplar una persona por cada uno de los partidos políticos con representación política en el Parlamento de Galicia, díxose que no, una persona representante por cada una de las organizaciones sindicales representativas de Galicia, también díxose que no, una representante de CEGAM e una de las asociaciones de migrantes retornados, a todo esto díxose que no, era moito pedir. A democracia do EO PP. Así, o órgano é doadamente controlable, xa que existen até 11 membros da Xunta. E logo, a dereita empregará o argumento sustancioso de que a toma de decisións é beneficiosa para os intereses do goberno, tal como fixeron antes co Consello de Universidades. É dicir, controlemos os órganos para controlar as decisións e así ter unha especie de justificación e excusa de que facemos as cousas de forma democrática. Absolutamente mentira. Por iso, esta lei de galeguidade non resolve as eivas introducidas á práctica desde que existe a anterior lei, a actual lei 4.983. En vez de ser unha lei garantista de dereitos colectivos, establecer todos os mecanismos precisos para que desaparezan os malos hábitos relacionados co control das comunidades galegas, o PP introduce novos cabalos de Troia que son rivais da propia galeguidade e obstáculos da democracia. Muy perfecto.